En caso de sinistro viario, os novos vehículos no mercado, híbridos, eléctricos, a gas, obrigan a outro tipo de intervencións distintas ás que se levan a cabo en coches de gasolina ou diésel. Esa é a temática desta xornada de formación dirixida aos operarios de auxilio en vías públicas, bombeiros, protección civil, Garda Civil de Tráfico, Policía Nacional e Policía Local. Os novos combustibles ou enerxías alternativas condicionan toda a operación, non soamente o arrastre, tamén as escarcelacións, o xeito de atender un incendio se se produce. Na intervención, por exemplo, en incendios, pois é un vehículo con gas, por exemplo, pois claro, tería pois un aporte maior de que arda un vehículo, digamos, os vehículos arden nas súas partes sólidas, non arde o combustible, ni moito menos. Pero nestes casos sí que hai un perigo maior, si se ve implicado, pois, por exemplo, o depósito ou algunha das conduccións. Estamos falando sempre dun sinistro no cual pois hai unha serie de destrozos dentro do vehículo. Que se corte un manguito de gasolina ou de diésel non aporta casi nada ou, digamos, de problemática a intervención, pero si se corta pois unha conducción de gas no cual o combustible xa está preparado para arder, pois a alternativa ou, digamos, as complicacións son importantes. A tendencia neste momento vai cara a dotar dunha maior información os equipos que teñen que intervir no sinistro sobre as características dos vehículos implicados. Agora mesmo os bombeiros, por exemplo, contan cunha aplicación móvil que lles marca todos os elementos de seguridade de cada vehículo. Eses elementos tamén están dentro da ficha de seguridade que cada propietario pode reclamar no seu concesionario. É recomendable levala no parasol do acompañante. Esa ficha, se nós de non ter aplicación, digamos, na tablet ou no móvil, sempre teremos a opción de tela nese parasol. E nesa ficha veñen eses elementos, non só botellís de airbags, sino pretensores e despois outros elementos que a nos condicionan, como, por exemplo, a construcción do vehículo, vale? Reforzos especiais, situación da batería ou das baterías, vale? Hai que recordar que a día de hoxe encontrarte un vehículo con dúas baterías non é nada extraño, incluso en vehículos a gasolina ou diésel con 3 baterías, o sea, unha enerxía extra, por qué? Porque todos os elementos que precisa ahora un vehículo, pois eso, necesitan ou demandan unha enerxía.